Al principio només hi havia una fulla branca sense dibuixos ni marques. Havia un puntinho. Era claro, casi transparente. O sol atravessava com un espejo de agua. Pouco a pouco o puntinho foise coloreando e transformouse nun ollo azul. O ollo miraba ao seu redor con tal atención que a simia xa non lle abondaba e fíxose dous. Agora existían dous ollos azuis para escrutar o horizonte, pero rompeu a chover e aqueles ollos quixeron cubrirse cunha cabeza. Con cabeza e ollos, ademais de mirar, o puntiño podía pensar. Así que decidiu poñerse un nome. Chámome Aquiles. Chamareime Aquiles. Mellor, chámome Aquiles. En o esforzo de chamarse, fixo que lle medraran unha boca. Aquiles tiña un carácter espléndido. Xa non lle abundaba con mirar ao seu redor, protexerse da choiva e chamarse polo seu nome. Aquiles era curioso e quería viaxar. Algo lle decía que o mundo era máis que aquela folla branca onde nacera. Un pequeno esforzo fixo que lle medraran dúas pernas robustas quixoas dunha soa peza para que fosen máis resistentes. Desexaba explorar o mundo é atopar algo extraordinario para que servían senón ollos, cabeza, boca e pernas. E así comenzou a súa exploración. O primeiro que atopou foi unha flor. Era moi bonita, amarela e azul, sobre unha coroa verde. Pero Aquiles intuiu que para descubrir mellor os seus segredos tiña que cheirar. Así que fixo que lle medrara unha nariz longa e recta que sentira ben os olores. E quedou satisfeito, porque a flor olía améndoas e a mel. Aquiles decatouse de que tiña fame. Viu unha árbore cuns fermosos froitos verdes e marróns. Cheiraban ben, pero el non sabía gabear. Entón decidiu facer que lle medrara un brazo longuísimo para alcanzar ao froito, a froita da pola. Despois de comela, sentiuse feliz e púsose a cantar. Xa tiña boca, pero para cantar ben faltáballe as orellas. Así fixo que despuntasen un par non demasiadas grandes. Primeiro colocounas no mesmo lado, pero despois
comprendeu que era mellor poñerlas unha aquí e outra aló. Gracias aos orellas. Aquí les puido escoltar un son moi agradable. Un murmullo de agua. Era un regato que corría alegremente. Quedou admirado diante daquel son. Lembraballe a choiva, pero era máis cantareiro. Deitouse preto do regato e durmiu durante toda a tarde. Ao despertar, Aquiles non foi quen de erguerse. Entón, decateouse de que era mellor ter dous brazos. Púsos como xa antes fixera coas orellas, un a cada lado. Tiña sede e antes de marchar quiso beber do regato, así que fixo que nacesen unha man ao final de cada brazo. Xuntounas ata formar unha copa e bebeu. Aquiles era feliz. Camiñaba libre polo mundo. Cada día descubría algo novo e cada día seguía medrando. Unha tarde atopou unha pedra, era moi lisa, con reflexos prateados e pequenas manchas de mil cores. Estivo falando con el durante un bo anaco, pero ela non contestaba. Uliuna, pero só cheiraba a terra mollada. Mais a pedra tiña unha forma redonda tan atractiva que axiña ao Aquiles lle apetezou facela saltar polo aire. Lanzouna cala arriba e de repente tivo unha ocorrencia. Fixo que lle medraran dous pés a final de cada perna e empezou a xogar con ela a pelota. Continuou ata que o sol desapareceu e do ceo baixou a luz fría. Antes de dormir, Aquiles envolveuse nunha manta. Longo untou os panqueques espallados polo ceo. Era incluso, parecía estar moi longe, pero quen sabe, tal vez algún día tamén eles abandonarían a folla da noite para se unirse a él.
un colorín colorado, aquí le su puntiño ha rematado. Es mi hijo, es mi